Bos resultados os acadados por estas dúas atletas barbanzás nos campeonatos de España en categoría absoluto ao aire libre, celebrados esta pasada fin de semana en Barcelona. As dúas partían ademais como principais favoritas nas súas disciplinas e non defraudaron. Tanto Ana Peleteiro como Lidia Parada conseguiron revalidar o título acadado xa o pasado ano. A ribeirense fíxose coa medalla de ouro cun salto de 13,67, demostrando así o seu bo momento de forma. En segunda posición en triple salto quedou Fátima Diame, e en terceiro lugar Patricia Serrapio. En canto a pobrense, Lidia Parada conseguiu o título cunha impresionante marca de 57 metros e 97 centímetros, o seu mellor lanzamento no que vai de ano, converténdose ademais na mellor marca española da tempada. Por detrás dela, en xavelina, moi lonxe do seu lanzamento, quedaron Arantxa Moreno, segunda, e Nora Vicet, terceira.